O mercado xaponés prácticamente non ten segredos para a terra de Asorei. Cara ao país nipón viaxa a primeira partida do seu primeiro escumoso. Bautizado como Terra de Asorei Burbullas Atlánticas, conquistou os padares do seu cliente xa no mes de febreiro. Foi curioso porque no mes de febreiro deste ano recibimos a visita do noso cliente de Xapón. Fixemos unha partida pequeniña deste escumoso para probar, pero entre os socios da adega. Eles viñeron, probaron o noso escumoso e a verdade que quedaron moi sorprendidos da elegancia que ten un escumoso de Albariño, e concretamente do noso de Terra Asorei. Empezou aí o proceso de xa preparar unha partida que saiu ao final íntegramente para eles para este Nadal. O escumoso é o froito da aposta por mesturar tradición e innovación. En Terra de Asorei son apaixoados da uva albariña e confían ao 100% nas súas posibilidades, algo que demostraron con este caldo. Para nós é unha sorte ser capaz de innovar a partir do que é un viño escumoso, innovar coa uva albariña e crear este escumoso de calidade de Terra de Asorei, que ademais presentamos cunha línea moi contemporánea, moi moderna, clásico, pero tamén a súa vez atrevida para un público que está expectante de probar cousas novas e cun menos grado de alcohol. A botella xa expresa esta filosofía. A etiqueta foi deseñada polo artista Pepe Barro e responde á imaxe actual da adega e ás sensacións que buscan o consumidor con este escumoso. Esta etiqueta, como vedes, é o nome da adega, e o que representa, este é o logo da nosa adega, e o que representa é a explosión das burbullas. Cando un ten unha copa de escumoso na man, pois esas burbullas que abren e que é como se explosionaran na copa, pois nós queremos representar o mismo. Son as burbullas do Atlántico, do noso Albariño. Cando descorchamos a botella, esta burbulla é a auténtica protagonista da copa. Pequena, elegante e sutil, confirma que estamos ante un viño distinto. En fase visual, como podedes observar, un cor característico, pallizo, nestes viños, está limpo, brillante. En nariz, algo que caracteriza o viño, que o que nos pretendemos que manteña ese carácter da variedade da que ven, do albariño, que predomine a nota, a parte do olor, a levadura, a lía, e a frescura do albariño, esas notas florais, esa punto de acidez, a unha froita cítrica en boca, a explosión de burbuxas, como un pouco representa a etiqueta. Frescura, volve a recordar esas notas cítricas, pero sobre todo esa flor moi elegante de flores blancas, un viño fresco, elegante e un pouco a imaxen da botella. Agora, dende as súas instalacións en Meis, Terra de Asorei ve con orgullo como o seu escumoso ocupará un lugar dentro dos espazos delicatesen dunha prestixiosa cadea de grandes almacéns de Xapón. Non é a primeira incursión desta adega no país, que xa leva 5 anos co Albariño Nai naquel mercado. E o Albariño Nai, a verdade que sorprende, encanta a súa frescura, o seu toque de acidez que lle aporta ser un viño elegante, entonces funciona moi ben e cada ano as ventas do noso Albariño Nai medran cada ano co noso cliente xaponés. Aínda que o importador xaponés levou toda a primeira produción de Terra de Asorei Burbullas Atlánticas, a adega xa prepara a segunda partida, que desta vez si se poderá ver nos mercados autóctonos a finais de ano. Agora están aquí en reposo, témolas en rima, estamos vendo como evoluciona. Con este equipo que facemos é controlar semanalmente a presión para ir vendo como vai evolucionando a fermentación alcohólica, entón aumentar co transcurso da fermentación vai aumentando a presión interior, entón vai se regulando aquí. E despois o que facemos son catas semanais. Poñémolas en punta e vámolas catando para ir vendo como evoluciona ese tempo que pasa a maiores na botella. Tras a conquista de Xapón xa pensan en ter presenza nos mercados máis próximos, convencidos ademais de que o seu Terra de Asorei Burbullas Atlánticas é un escumoso para todos os públicos. Vemos que hai unha demanda de probar un escumoso con uva albariño, como un reconocemento que uva albariño é unha uva especial no mundo e que pode crear un escumoso diferente aos que xa se elaboran no mundo. Pero ademais vai ser un escumoso de calidade e cunha presencia elegante, contemporánea e que se pode consumir en calquer época do ano e a calquer hora do día.
O escumoso Terra Sorei pode dirixir a calquer tipo de público, sobre todo a aquelas persoas que buscan un espumoso diferente, cunha burbulla pequeniña moi elegante e que resulta moi sutil, e ademais a uva albariña dalle a este viño ese toque de froita que ten o albariño. Entón, en versión escumoso, é un viño totalmente diferente. Entón, todos aqueles que queiran ser sorprendidos por un viño distinto, con este escumoso van a encontrar.